esta exposición Valente é a unidade das artes, que fai que, de novo, Valente ocupe a sala máis importante dentro do ámbito da cultura que ten a nosa universidade. Este salón do Pazo de Fonseca, que dá unha referencia para as políticas culturais, pero tamén para os programas expositivos de todo o país. E, ademais, é para min todo un placer, porque, ademais, o comisario desta exposición, como non podía ser de outra forma, é o profesor Claudio Rodríguez Fer, que, efectivamente, volvemos a coincidir despois de moitos anos con esta magnífica exposición que agora le dou a palabra para que nos la explique en profundidade. Sin máis, a palabra ao profesor Claudio Rodríguez Fer, comisario da exposición. Moitas grazas a todos por estar aquí, particularmente por este inicio a vicerreitora Mar Lorenzo, que efectivamente xa nos acompañou noutra exposición nestes mesmos salóns da Cátedra Valente, dedicada a José Ángel Valente e as artes no seu anterior período de vicerreitora. Así que a historia de alguna maneira se repite con moito agrado e tamén, por lo tanto, con moito placer quero agradecer a todo o persoal de cultura que facilitou que esteamos agora gozando desta exposición. Dende o que de alguna maneira nos permite hoxe vela por tela montado personalmente, que é Eloi Blanco, a Pablo San Pedro, que tamén nos acompaña como non podía ser menos. Por outra parte, tamén quero agradecer a todas as persoas vinculadas á Cátedra Valente que contribuíron de distintas maneiras, logística, por exemplo, no caso do bibliotecario Francisco Xavier Redondo Aval, ou intelectual, no caso das doutoras Carmen Blanco, María Lopo e Adina Bladu, ou gráfico, no caso de Cristina Fiaño, que nos axudou co deseño. A todas estas persoas, entón, lles agradezo ese labor que hoxe nos permite estar aquí, e tamén, claro, ao propio José Ángel Valente, porque sin él nada disto sería posible. José Ángel Valente fixo doazón do seu arquivo, da súa biblioteca personais, moi pouco antes de falecer. Con este motivo, a reitoría de Darío Villanueva creou a Cátedra Valente, a Cátedra de Poesía e Estética José Ángel Valente, e gracias a iso temos un legado verdadeiramente impresionante dende todos os puntos de vista ao noso dispor en Galicia, en Santiago de Compostela. É pois unha honra poder presentar arte tan contemporánea como esta que se ve aquí, do século XX e do século XXI, xusto en dous salóns dun edificio do século XVI e do século XVII, que, como son, este magnífico salón de artesoado mudéxar ou esa capela gótica que acolle hoxe aquí unha arte tan intemporal como eles. A Cátedra Valente custodia ali no seu recinto na Facultade de Filoloxía todos os libros, todos os documentos de Valente, pero tamén todas estas obras de arte, ou case todas, porque algunhas puntualmente son de colección particular. É unha pena, claro, que esas obras das que gozamos os que todos os días as vemos traballando con elas, ou de tantos investigadores que de tantos lugares do mundo veñen a visitalas, non poidan ser vistas polo público xeral como ocorre precisamente nesta exposición. Poñemos a disposición de Santiago de Compostela, de todos os visitantes
que a Santiago de Compostela acuden, unha colección que habitualmente só se pode ver nun recinto investigador como é unha cátedra de poesía e estética. Así, calquera pode efectivamente ver todo este legado que é verdadeiramente impresionante porque José Ángel Valente é un dos autores, un dos poetas non só españois, senón europeos que máis e mellor, penso, colaborou con artistas. Seguindo esa tradición que comeza no século XIX cos poetas simbolistas e parnasianos colaborando cos pintores impresionistas e que logo de alguma maneira eclosiona no período das vanguardas con tantos traballos entre poetas vanguardistas e artistas tamén de vanguarda, recolle Valente ese legado e de alguna maneira mesmo de alguna forma na posguerra o pon en marcha na cultura española pola ventaxa de estar precisamente el no exterior, de estar en Xenebra, de estar en París, onde estas edicións eran posibles, porque lamentablemente moitas das obras que temos aquí, moitos destes libros de artistas de tan gran formato, non se puideron editar en España. Estaban feitas por galegos, por cataláns, pero tiñan que publicarse efectivamente fora da España franquista, da España da posguerra e incluso da España da transición. Así que, neste sentido, temos a fortuna de poder encontrarnos aquí con todas as obras que Valente fixo con artistas ao longo da súa vida e que, de alguna forma, nos permiten ver todas as facetas de José Ángel Valente. Desde logo, en primeiro lugar, a interartística, a súa colaboración con artistas, sendo entre elas a máis importante, cuantitativa e cualitativamente, penso, a que fixo con Antoni Tapies, que se pode ver na Capela Gótica, como non podería ser mellor acollido un catalán, e, efectivamente, aí se ven as múltiples colaboracións que en libro de artista ou en libro en rústica fixo o Valente con Tapies. Pero non só temos aquí o Valente interartístico, temos tamén o Valente existencial, que se pode ver, por exemplo, na súa colaboración sobre a identidade humana con Saura. Temos o Valente metafísico na súa colaboración con Forteza. Temos o Valente social e político na súa colaboración con Rebeirol sobre o tema da tortura en particular, pero en xeral da represión fascista de todas as dictaduras que Valente sempre acusou tanto na de España como nas de Latinoamérica, que precisamente hai un texto sobre as torturas en Brasil moi oportuno neste momento, precisamente en que mesmo a barbarie chega a xefatura dun Estado e podemos escoitar a defensa da tortura pasada que Valente aquí denunciaba hai décadas e que Rebeirol plasmou na súa serie de desaparicións figuras. E temos tamén, por suposto, o Valente que poderíamos considerar máis místico na súa colaboración con Pérez Carrió, que dedicou un libro a 3 lecciones de tinieblas, un libro con grabados a 3 lecciones de tinieblas, ou tamén, por exemplo, temos o Valente, digamos, relacionado cos distintos espazos nos que habitou. Valente naceu en Ourense, estudou primeiro en Santiago de Compostela, despois licenciouse en Madrid, logo foi profesor en Oxford, a continuación foi funcionario internacional en Xenebra, de alí se trasladou a París como director do Servizo de Traducción Española na UNESCO e finalmente se retirou a Almería. Son os espazos moi diferentes, a parte da conexión que el tivo sempre con moitos outros lugares do mundo, por ser precisamente, ademais de poeta recoñecido, funcionario internacional de profesión, traduciu de 7 idiomas. Todo este mundo, de alguna forma, aparece plasmado tamén aquí. Temos, por exemplo, o Valente galego, aquí, detrás de nós, o Valente
escribe Cántigas de Alén, magníficamente ilustradas por Leopoldo Noua, onde Valente entronca, por exemplo, como se pode ver neste poema que está exposto, con Rosalía de Castro, que considera pois a iniciadora da radical modernidade da cultura galega. Temos tamén o Valente estritamente ourensán, representado polas obras que lle regalou Virgilio, un conterráneo e ademais coetáneo da mocidade de Valente en Ourense. Temos o Valente europeo, representado, por exemplo, polas súas colaboracións con tantos artistas de Europa, comezando polo de Partenheimer, que aquí tamén se expón. Ou temos o Valente conectado cos Orientes, con Oriente Medio, por exemplo, coa tradición cabalística hebrea, en torno a cal colabora co pintor precisamente xudeo Baruch Salinas, ou temos tamén o Valente conectado co Extremo Oriente, cos haikus que ele escribe, que ele traduce, con outros poemas de formato breve chineses e xaponeses que están expostos ademais aí en tea de seda a maneira xaponesa, co manuscrito original do propio Valente, en este caso ilustrado por Coral Valente, a súa segunda esposa, a súa viúva, que ademais nos introduce de alguna maneira en algo moi entrañable da vida de Valente, como son, nas súas serigrafías, as cicatrices que lle deixaron no corpo as diferentes operacións que sufriu no último período da súa vida, pouco antes xa de morrer. E ademais de todas estas dimensións de Valente, temos, por suposto, a dimensión intercultural, como esa inmersión que estou vendo agora na interculturalidade que representan esas formas tan vascas, por así decirlo, de Chillida, que foron precisamente ilustración ou serviron precisamente de diálogo ilustrado coas Cántigas de Alén escritas en galego por José Ángel Valente. Estes son algúns dos valentes que nos encontramos aquí, pero, ademais diso, temos obra original de outros artistas, como son os que colaboraron nas cubertas dos libros editados pola Cátedra Valente nestes últimos 20 anos, dende que se fundou pois no ano 2000. Nestes libros encontramos moitos nomes de artistas galegos e foráneos vinculados á estética Valente que non vou enumerar aquí, pero con obra original temos, por exemplo, obra de María Xosé Santiso ou de Sara Lamas. Así que, neste sentido, creo que o panorama pode ser, efectivamente, dabondo completo. Eso sí, hai alguna, digamos, dimensión artística de Valente ou das publicacións de Valente que non está aquí contemplada. Refírome a fotográfica. Decidí non meter ninguna fotografía original porque non collía, simplemente. É dicir, podíamos facer outra exposición tan grande como esta ou maior coas colaboracións de Valente con fotógrafos. El mesmo escribiu sobre fotografía, hai pouco vimos unha exposición aquí no Museo das Peregrinacións de Cristina García Rodero sobre a que ele escribiu, de temática, neste caso, mística, precisamente, espiritual, pero colaborou logo con moitos outros fotógrafos que algún día poderemos tamén expoñer aquí ou noutro lugar. Únicamente podedes ver nos andéis desta exposición unha fotografía na cuberta do catálogo da Biblioteca José Ángel Valente, que foi feito por Francisco Xavier Redondo Abal, unha fotografía no CD-ROM e no libro de Antón Sobral. Non reproducimos o original para non romper esa norma, pero sí, efectivamente, podedes vela na cuberta do libro. Ben, con todo isto, creo que só poderíamos completar o
propia letra de Valente, cos propios escritos de Valente, e para iso temos aí, nese panel central, o poema Subnocte, un poema galego de Valente que precisamente está dedicado aos emigrantes galegos en Xenebra, que el coñeceu tamén, que el apoiou tanto e cos que tanto colaborou, sobre todo na sociedade emigrante a nosa Galiza. A eles se dedica ese poema Subnocte, que eles mesmos editaron e que cederon a Cátedra Valente e que por eso precisamente está aí tamén honrando este labor social tan constante na vida de Valente. E, por suposto, temos tamén como inicio outro manuscrito, neste caso Ícaro, de Valente, un dos poemas máis fondos deste autor, no que precisamente fala finalmente de ascender a lo hondo. Eso é o que quixéramos que sucedera con esta exposición, que ascendéramos levantando a vista a estas obras ao fondo da ética, ao fondo da estética, ao fondo da metafísica, ao fondo tamén dos problemas sociais, políticos e económicos que nunca foron alleos a José Ángel Valente. E para rematar, un verso seu, un par de versos seus das súas cánticas de alén, que din algo que de alguma maneira estamos verificando hoxe aquí. El rodou moito polo mundo, como vos dixen, pero finalmente regresou a Galicia co seu legado, coa súa produción, coas súas ideas, coa súa obra, pero tamén, como vedes, co seu arquivo, coa súa biblioteca e coa súa pinacoteca. E eses versos din, e con eles remato, alongarme foi soamente o xeito de ficar para sempre. Nada máis e moitas gracias. Tamén poderán disfrutar desta magnífica explicación non solamente da obra de José Ángel Valente, sino tamén deste magnífico traballo. Moitísimas gracias. O sábado 16 faremos unha visita guiada precisamente para o Ateneo de Santiago, que preside o querido amigo e gran poeta Salvador García Bodaño, que tamén aquí nos honra coa súa presenza e agora supoño que coa súa voz. Bueno, como moi ben día o comisario, ten a palabra o presidente do Ateneo, que xunto co Concello de Santiago, hoxe representado pola Concelleira de Deportes, pois fan posible que hoxe, un día, ademais frío, pois nos podamos reunir aquí en esta sala da Universal. Moitísimas gracias. Vou dar lectura aos párrafos que se titulan Lembranza do poeta Xosé Ángel Valente. Entonces, pois, dirixo as autoridades académicas municipais, amigos, amigas, e que estades a asistir a apertura desta excelente exhibición artística literaria referida a Valente e a unidade das artes. Benvidos sexades a este espazo histórico no que se evoca a evidencia a complexa personalidade creadora do profesor Xosé Ángel Valente, egrexo poeta, ensayista, narrador e traductor, así como a densidade da súa obra nesta diversa mostra que aquí se nos presenta dende a ausencia súa definitiva máis alá das palabras e como un pedazo acto evocativo da súa memoria. Neste senso, véñense en lembranza uns versos en castelán, el amaba o galego e o castelán, dun poema escrito apenas 4 anos antes do seu falecemento en Xenebra no ano 2000 e que recollían este seu sentir que agora emerxe da súa recordanza.
lloradme nunca. Me he perdido con el aire en las bóvedas tan bajas de un cielo que piadoso me desuelve. E non o choramos hoxe, non. La vivencia deste seu mundo que nos rodea, senón que o revivimos nas imaxes da súa memoria. A pintura, a escultura, a poesía, como a literatura en xeral e todas as actividades creativas forman parte dunha mesma cousa, o que Xosé Ángel Valente do Casar denominou a unidade das artes, sobre a que teorizou nos seus múltiples ensaios e que tan ben soupo reflectir na súa obra e vemos nesta exposición que hoxe inauguramos en Fonseca. Unha mostra froito do traballo da cátedra de José Ángel Valente de Poesía Estética da Universidade de Santiago de Compostela, que dirixe o profesor comisario desta mostra e ilustre poeta Claudio Rodríguez Ferro. Estudoso das tradicións poéticas occidentais e orientais, traductor de Paul Celan, Constantin Cavafis ou Edmond Javés, admirador de Luis Cernuda e de Lezamalima, Xosé Ángel Valente, pola súa personalidade, solvencia, afondamento na beleza da realidade e casi 20 anos da súa morte, é un dos poetas máis vivos da literatura en español e un importantísimo poeta en lingua galega polas súas nomeadas cantigas de Alén. Un poeta internacional instalado por méritos propios no Olimpo da inmortalidade, da inmensidade da súa obra, polo seu afondamento na escrita do ser humano, pola pureza da súa poética centrada no amor, na palabra deixada por outros que foron antes que él, nos oprimidos que non teñen voz. O Ateneo de Santiago, como sociedade civil, quere estar presente neste acto para constatar a gratitude desta cidade cun poeta que foi fondamente generoso con Compostela. É certo que Valente, en efecto, só viviu un ano en Santiago, no curso 47-48, naquela cidade fría e triste do máis duro franquismo, iniciando uns estudios de Dereito que moi pronto abandonaría. Pero foi tal a pegada de Compostela que, como o seu Ourense natal, formou parte do universo vital do poeta. Con solo 18 anos, aquí publicou os seus primeiros artigos no Xornal da Noche. A Universidade de Santiago, en 1999, nomeuno doutor honoris causa e creou a Cátedra de Poesía Estética que leva o seu nome, e a que o poeta, unha inmensa generosidade, doou a súa valiosísima biblioteca da que procede o material que aquí estamos a poder contemplar. Así como Valente uniu a poesía e a pintura, eu, como presidente do Ateneo de Santiago, escritor comprometido con esta cidade e con a nosa terra, dende a miña xa moi lonxana xuventude, quero reiterar a felicitación neste texto de elaboración ateneísta a cátedra Xosé Ángel Valente polo traballo que ven realizando e por o esencial papel na identificación entre Valente e Compostela, da que o Ateneo non quere ser alleo. Un poeta universal e unha cidade igualmente universal, unidos pola creación e a arte. Contemplemos, pois, o remate deste acto, o cosmos creativo no que se expande a súa memoria. Moitas gracias. comisario. A verdade é que despois
desa forma tan entusiasta, tan apaixoada, como acaba de mostrar o profesor Claudio Rodríguez Fer, pois esa é justamente unha das misións que ten a nosa institución. Pero nesta travesía, pois a nosa universidade ten e necesita, ademais, contar con socios, con partners que os acompañen justamente en esa labor de difusión, de transferencia, de poñer en valor a nosa cultura, os nosos artistas e, evidentemente, pois, facelo da man do Concello de Santiago e tamén do Ateneo, pois, evidentemente, para nós é todo un privilexio. Esta é unha mostra máis do que a universidade, concretamente os seus investigadores, son quen de facer, poñer, como decía o profesor Claudio Rodríguez Fer, pois abrir á sociedade un legado que non debe quedar nas nosas bibliotecas, nas nosas facultades ou nos nosos campus, e que toda a cidadanía, non solamente de Santiago, sino de todo o país, poida disfrutar de un dos seus maiores artistas, como aquí quedou reflexado. Para mí, ademais, esta é unha exposición, desde o punto de vista persoal, como antes decía o profesor Claudio, especial, porque si o profesor Darío Villanueva fundaba a cátedra, eu me estreei justamente como vicerreitora xa fai uns anos, éramos aínda moi novos, justamente coa exposición para que poñía en valor todos os fondos que José Ángel Valente había legado con unha generosidade enorme a esta universidade, e é justamente a misión da universidade, pois, facer que ese legado pois sea acollido por todos nós. Así que, Claudio, xa temos que empezar a traballar en esa exposición que une a José Ángel coa fotografía, e esperamos que en un día máis apacible desde o punto de vista climático, pois nos podamos ver en uns meses para seguir disfrutando desa inmenso legado que José Ángel tivo co seu país, pero tamén tuvo ca súa universidade. Así que moitísimas grazas a todos e a todas, e moitísimas gracias, Claudio, a Esther, concelleira de Deportes, e por suposto a Salvador, presidente do Ateneo, co que tamén nos esperan largos períodos de traballo, a súa presencia neste